83 euros? Unha lavadora, 3 enchufes e unha televisión? Pero isto é un roubo, carallo. E onde está detallado isto? Que pasa, que che pasa? Que che pasa? Ti sempre falando solo. Xa estás mamao. 83 euros. 3 enchufes que teño na casa, unha lavadora, unha televisión, 83 euros. Pero non o ves aquí. Non o ves todo ben explicado e ben detallado, todos os gastos e como é. Donde, Eu non me entero de nada. Tú nunca te enteraches de nada. Tú nunca te enteraches de nada. Ven comigo que te vou levar nun sitio que che van a explicar as cousas como son. Anda. Trae. Non sei como naceche neste mundo. Pasa. E ahora pagala ao banco. Pasa que Ahora non teño que ir a son tú. pasa que Tela, tienes que entender. home, claro. Electricidad Javier e Feni Energía. Por fin, asesores e instaladores nun mesmo lugar. Estes xestos tan habituais na vida cotiá hai algo máis dunha década non eran comúns. A universalización dos teléfonos móviles cambiou os nosos hábitos, os nosos traballos, a nosa forma de relacionarnos, en definitiva, as nosas vidas. Manexar un smartphone ou na nosa linguaxe un teléfono de última xeración, táctil e intelixente, parece o máis común, pero non é tan familiar nin tan doado para moitos dos que naceron antes desta era digital. Co fin de achegarse ás posibilidades destes dispositivos e sacarlle todo o rendemento posible aos móviles, este grupo de adultos aproveita o curso que para tal fin se imparte na aula CEMIT de Carballedo. É unha iniciativa de Antega con Fundación Vodafone para persoas maiores de 50 anos, aínda que como tiñamos móviles para prestar, se se notaba máis xente, pois se podía, aínda que fora menor de 50, pois podía vir. Un pouco isto, os teléfonos móviles intelixentes, que son os smartphones, e decimos smartphones, sonanos un pouco raro, pero que poden facer máis cousas que os de antes, que solamente chamar e recibir chamadas, pois que vexan un pouco que ventaxas poden ter. Poden conectarse a internet, poden descargar aplicacións ahora como WhatsApp, que está tan popular eso para facer unha foto, un vídeo e enviálo, compartilo coa súa familia, cos seus amigos, de maneira instantánea, é dicir, no momento, sin coste ningún, é dicir, o que pagas é a tarifa do total, pero non tirías máis coste. Realmente non é doado para certas xeracións, algo que a priori a xente máis nova xa parece que naceu con isto, non? Pero non é fácil moverse polo móvil para moita xente. Sí, costa adaptarse porque claro, é que xa non é os dos móviles táctil máis recente, pero que antes non había nin móviles. Entonces, claro, móvil táctil, o ordenador ou todo eso, os rapaces que nacen neso e teñen no colegio xa o seu ordenador e todo, cos seus móviles na casa parece que os manexan perfectamente, pero claro, un adulto que non que está ahora recentemente costalle máis e parecelle que é imposible, non é imposible. É dicir, é cuestión de ademais ver as ventaxas que poden ter con eso. O de chamar e recibir chamadas está dominado, pero estes usuarios amosan especial interese en aspectos como a navegación por internet, dende o teléfono, o envío de mensaxes e mesmo de fotografías a través de WhatsApp. Mapas e rutas están tamén entre os seus intereses, xunto co descubrimento de novas aplicacións que fan a vida máis doada e cómoda. Por que se decidiron a inscribirse e participar neste curso? Hombre, para aprender, non? Para aprender, porque non tiñamos nin idea. Entonces vamos aprendendo pouco a pouco. Para aprender cousas novas que axudan a manexar un móvil, para meterse nas redes sociales, que sempre é ben informarse de todo o que pasa. Dalle, por exemplo, máis seguridade o contar con un teléfono móvil e poder o levar a todas partes? Sí, pero estamos acostumbrados ao normal e agora meterte un táctil non vexas tú. Pero bueno, é un mundo de posibilidades. Claro que é un mundo de posibilidades, e por eso vimos a ver se temos algo de idea, aunque sea pouco. Por exemplo, o tema do WhatsApp, manéxano? Non, onde fuches? Pero si xa saben, por exemplo, consultar a prensa, non? Que estaban mirando agora, pois o periódico no móvil. Sí, eso sí, pero do WhatsApp ni idea, filla. Noutra lección. Noutra lección. Creen que pode ser útil, por exemplo, pois comunicarse por WhatsApp, que hoxe en día... Sí, eu penso que é útil, pero claro, tens que aprender. Xa, imos intentar dominarlo.
Servizos que moitas veces contribúen a unha maior autonomía persoal e seguridade no caso das persoas maiores. O curso conta con contidos moi sinxelos como a escritura de mensaxes e o disparo de fotografías, así como outros máis avanzados e de indubidable importancia para os maiores, como a xeolocalización ou a teleasistencia e incluso o uso de redes sociais. Que crees que che pode aportar para usar mellor o teléfono móvil? Pois non depender dos demais, porque sei non utilizar, pero fallo en muchísimas cousas, porque son dunha generación máis antigua ca esta nova. Entonces, pois, pódese mellorar. Eu teño que mellorar muchísimo. Que cousas son as que máis te interesaría mellorar no móvil? Mellorar no móvil, pois en general todo, sobre todo mellorar para conectarme con internet, para mirar cousas de interés. Non, é o que máis me gusta. E, por exemplo, utilizas WhatsApp? Sí. En eso xa estás familiarizada? Bueno, bastante ben, pero bueno, sempre podes mellorar. Sempre salen trucos ou cousas ou algo que a veces estás falando con xente que che dice notas moi perfectamente se sabe de que vai ou non se sabe de que vai. A mí faltame moitas cousas de saber de que vai. Bueno, moitas veces é cuestión de practicar moito tamén, eu creo. Si, practicas, pero a veces, por non che podo dicir, practicas tanto que a veces sale aí cada cousa que non podes enseñar o teléfono. Porque a mí concretamente pasoume cando vin, digo, menos mal, eu non o había buscado, desde logo. E algunha cousa que aprenderas nova neste curso, algo que se poda facer co móvil que non souberas que se podía? Pois andar, sobre todo en internet, en cousas interesantes para saber que nadie che se vai a meter en el, o sea, cando podas mirar ou ocultar cousas, que levamos moi pouquiños días, pero bueno, temos unha profesora genial. E en que nos cambiou un pouco a vida isto dos móviles? Pois en andar cada vez máis estresados. Digo, porque antes comunicábaste agora que si podo, que si non podo, que si agora vou, que si ya están... Entonces... Pero tamén nos dá un pouco de seguridade, non? Pues... Eso sí, bastante seguridade, comodidade, se falta unha persona, o sea, sobre todo, tes problemas, pois sí. É moi cómodo, pero sempre saben de utilizar.